Sí, bueno, é un pouco unha continuidade, non? Daquel UEFA Pro que estábamos dando antes, pero é verdad que sí, iniciase un proceso novo, unha nova etapa, en este senso, que a nova legislación, o que nos toca agora é afrontar este reto, non? Un reto interesante, sobre todo tamén, de cara aos alumnos, que son esta primeira promoción de Curso Nacional Experto, que son os que teñen que aportar, ademais, pois, a ilusión, a humildade, e as gañas de crecer e aprender, non, con nós da man. As expectativas son sempre boas. Este curso é, digamos, un pouco cerrar o círculo, non, da formación daqui da propia escola. Son alumnos que pasaron 4 anos polas nosas mans, e ao pasar eses 4 anos polas nosas mans, agora cerramos un pouquiño, non, ese círculo, como decía, de completar a aprendizaxe, non? Cerramos, digamos, todos os contenidos, e despois son eles os que teñen que seguir a súa formación, como seguimos todos, pero xa cunha base sólida de coñecementos, verdad? Sabemos que o traballo que está facendo a Federación dende hai moitos anos, en este caso dende os últimos 4 ou 5 anos, cambiando todo o que ten que ver e dándolle unha volta á formación dos adestradores. Nace este UEFA Experto, a verdade é que, bueno, unha vez máis ter a posibilidade de leválo a cabo en Galicia, sobre todo por todos eses alumnos que levaban xa mínimo 2 anos esperando a poder dar o seguinte paso, pois para nós é importante. Non creo que Galicia sempre se caracterizou por ter moitos alumnos, por ter un nivel altísimo dentro da formación, tanto no profesorado como nos alumnos, e o poderos arrancar este novo curso, pois desde logo que é algo moi importante para todos. Moi altas no sentido de que bueno, o que nos dedicamos a isto, pois sempre o facemos con pasión, o facemos con moitas ganas, e sabemos que, sobre todo neste último nivel de formación, pois os alumnos que chegan con esa pasión, con esa forza de acabar a súa formación, de adquirir os coñecementos, digamos que teórico-prácticos para seguir desenvolvendo as súas carreiras, e, polo tanto, podemos falar de que neste nivel xa está o máximo nivel de adestradores dentro da comunidade, polo tanto, as expectativas son moi altas. A honra, ¿no?, estar tratando de axudar os entrenadores a alcanzar o máximo nivel de formación en España que temos a día de hoxe, e nada, na miña man está a asignatura de reglas de xogo, que intentaremos resolver todas as dúbidas que teñan e tratar de facelo o máis ameno posible, porque ao final non é o seu ámbito e sempre vai ser un poquito máis denso que outro tipo de asignaturas. Pois poucas, basicamente tratar de aprender con eles, de disfrutar tamén o proceso e aberto a esta nova oportunidade de seguir medrando. As cousas, penso que boas, poder continuar a formación e cubrir a etapa formativa final neste último nivel UEFA, con alumnos que seguramente nos acompañaron xa no UEFA C, no UEFA B e no UEFA A, e poder concluir con eles a carreira de formación de adestrador. No da escola galega moi altas, non pode ser de outro xeito. Ademais, seguro, non vin os estudantes, pero seguro que nos coñecemos de cursos anteriores, a moitos deles, e se chegaron ata aquí é porque teñen moito interés por seguir formándose, seguir aprendendo, e nós con eles tamén. Preparación física, que os rapaces, as rapazas saiban pois cales son as demandas de preparación física do fútbol profesional, masculino e feminino, que é cambiante, cada vez máis intenso, a parcela física cada vez máis importante para un adestrador tamén, o fútbol cada vez é máis intenso, máis rápido, co cal os alumnos, as alumnas teñen que formarse nisto.